Hola a todos. Bueno, primeiro, moitas gracias a todos por participar neste vídeo do Concello, co que queremos ensinarlle a todo o mundo o que fai o Carnaval en Foz, esta unión de todos, de xente moi diferente, con un único fin, que é o de pasalo ben, estar xuntos e disfrutar. Aínda que este ano esteñamos un pouco tristes e non poidamos celebrar a edición 40 aniversario, pois facemos esta 39 3/4 con unha conmemoración con este vídeo, no que participades todos, no que queremos ensinarlle ao mundo pois o que leva feito Foz e o que pode facer xunto. E nada, darvos as gracias a todos por participar. Bueno, eu este ano quixen conmemorar o 40 aniversario con estas uñas basadas na reina do ano pasado. E nada, esperemos que vos guste moito o vídeo. Outra vez, moitas gracias a todos. Hola! Dende as Farangullas queremos prometervos que volveremos a cantar tan alto que todo o mundo nos escoite. Volveremos a pintar mil sorrisos de colores. Volveremos a sentir a emoción dos tambores e da nosa música. Volveremos a encher as rúas de ilusión, porque sin duda a ilusión dálle a volta a todo, e o máis importante é que sempre viaxe con nós. Desde Catuxada queremos enviar unha mensaxe de ánimo e de esperanza para todos. Tocáronnos tempos difíciles, pero imos saír desta. Vaia si imos saír. E imos volver a disfrutar do noso carnaval e, por suposto, do noso desfile. Así que, con forza, voltaremos. Voltaremos! Arriba Catuxada! Boas, aquí estamos nun ano atípico totalmente e por primeira vez na historia de Foz non temos entroido, así que nada, poñemos todas as expectativas no carnaval do 2022 e vamos quedarnos co positivo deste ano, que seguro que naide nestas fechas tuvo a casa tan recollida como desta volta, xa que non tuvemos que revolver pa buscar disfraces, nin entollar as nosas nais, nin sogras, nin naide. Polo tanto, esperámosvos a todos no Carnaval do 22. Que ao final non hai antroido. Non pasa nada. Disfrazámonos na casa e colgamos a foto nas redes e é como se saísemos. Bueno, parecido. Hasta as que mías que somos moi optimistas. E ademais, vos vedes o antroido bonito que nos queda traballando un ano. Imaxinádesvos traballando dous. <laughs> O ano que vén, o antroido de Foz vai chinchar. E nos andaremos apuradas ao final como sempre. De feito, o animal que se lle vai facer. Promociones, promociones y espectáculos Pico, dígame. Como dominicano? Home, xa non vos dixen que non había nada este ano. Que estades no Fioito? Fa, eh, de suerte que está aberto. Dade a volta, anda, dade a volta, que este ano non hai nada aquí, ó. Está unha pobreza. Veña, hasta logo. Que? Non me estes aí? Buah, o que me faltaba. Pa onde vas? Pas coplas, ou? Tú si que és unha boa copla. Non é viernes, empezamos hoxe. Pero tú en que mundo vives? Ai, non veo Jonathan. Cabo na virxe. Que? Mira, Hello. vouche poñer aquí unha cerveza que teño aquí. Toma. E vas que chutas. Pa onde vas este ano? Isto é todo unha pobreza. Aquí non se gana un peso. Cago na puta, pero aínda non viñeron, pero a min díxome Pili que viñera pa aquí. Estás guapo da cabeza. Vou chamar. Porque isto non é normal. Oiche, toma a cerveza tranquilo e vámonos pa a casa, que é o que nos queda. A ver, que? Eu xa estou aquí. Como que? Pasa pa aquí, hombre. Estás ou non estás? Bah. Sempre igual. Ábreme a cerveza. Ha! E logo tú non sabes, ou? Eu non teño con que. Tú ábrela cos dentes. Eu veño da carroza, que carallo. No ano 2002, seis amigos da contorna de Foz que formaron unha peña decidiron participar no desfile do Entroido. Non tardaron en xuntarse con outros máis nas sucesivas edicións. Hoxe, aínda buscados polas autoridades do psiquiátrico de Castro, saen á rúa cada sábado de Entroido. Se vostede os atopa a partir das 2 da mañá no Bahía, pode convidalos aos Fálame Sempre! Nada, que é un verdadeiro privilexio que nos escolleran a nós como pregoeiros deste ano. E nada, dicir que estamos todos encantados de estar aquí, de poder dar este pregón. Verdade, compañeiros? Sí, señor! Queredes contarlles a toda esta xente o que significa para nós o Entroido de Foz? Sí, señor! Buenas y santas tardes, señoras y señores. Soy Carlos Sobera. Esta noche venimos con auténtico placer para presentar el programa de First Dates aquí en Foz. Contaremos con la presencia de unos personajes muy, muy, muy interesantes. Esta comida la pagarás tú, ¿no? O sea, yo lavo, yo plancho, yo te hago la comida y yo encima me acuesto contigo en la cama y encima tengo que pagarte la comida. Bueno, Me parece un poco cara dura, ¿no? Pero también te voy a llevar al nido, ¿eh? Así ya al nido, ya soy segura que me vas a llevar al nido. La cena bien. Es que no quiere nada más que llevarme al nido, quiere que le lave la ropa, que le planche y que le haga todas las Es cosas. sincero, es un hombre sincero. Sí, pero es que claro. Chapado a la antigua, pero sincero. Sí. Vengo de Sevilla y vengo a ver si te convenzo y los dos podemos hacer algo, porque tengo ganas de encontrarme algo, de algo que me interese, un tigre. Y a ti se te ve fuerte, Que tienes un tigre en casa? Un tigre como tú. Quiero un tigre como tú, fuerte. Caray. Oh, una pregunta que le quiero hacer. Aparte, ¿en qué trabajas? Yo trabajo de guía. ¿Turístico? No, guía de playa. Ah, muy bien. ¿Y eso en qué consiste? Pues y voy buscando una raya y voy siempre por ella y cuando termino vuelvo por otra raya y esa es la guía. Ah, interesante, está interesante el tema. Invitaste á radio, dixeches que chamarías, estábamos agardando co discurso preparado, ao final non nos chamaches, ao mellor te olvidaches, pero non xa perdoamos, esta non xa pasamos. Súbeme á radio que entramos en acción, para o ano sin invitación, vamos igual, prepárate, vámonos a armar. Súbeme á radio que entramos en acción, para o ano sin invitación, vamos. Señoritas. Gracias, moi amables, damas e cabaleiros. Así xeito, ningún xeito, é sin xeito. Estou feliz de atoparme hoxe aquí. Vouvos explicar ben o porqué. En Foz gústanos o carnaval e de autoestima vamos ben, porque cando chega o día de subir a cantar, vamos ben motivadas, sen medo a fracasar. Collemos o tono tranquilas, esta sí, fumos ensaiar, vémonos como en chirigotas, e ningunha sabemos cantar. Collemos o tono tranquilas, esta sí, fumos ensaiar, vémonos como en chirigotas, e ningunha sabemos cantar. Case de xaneiro e xa están falando do carnaval. Pero antes do desfile hai que cear e a realeza coroar. Pensan que algunha forma ten que haber de poder innovar. Unha enquisa tes que responder pra escoller o disfraz. Libre, o tema do meu disfraz ten que ser libre e carnaval. Libre, vestireime como queira e o lacón, así vai de cear. Libre, cada unha á súa maneira, queda igual, queda igual. O día de gozar, todo o mundo está a bailar, berran todos, isto é Foz, hai carnaval. Entón, señor alcalde, coménteme cal é a situación actual da paxareira? Pois está entre dos muelles, ao lado de casa normal. Señor alcalde, non me refería á ubicación, refírome á situación actual das instalacións da paxareira. Cando deixou pasar este parque? Pois está destrozado. E a oposición, que opina de todo isto? A oposición. Pois non sei. Eu entrei aquí há 17 anos sin abrir un libro e aínda sigo aquí. Joder. Señor alcalde, me parece que a entrevista que lle fixen a Maduro a vou poñer en segundo lugar. Entón gañei eu. Creo que sí. Toma! Ñas, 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 ñas. Bueno, como vemos que a entrevista non dá moito máis de sí. O día estaba claro, elixiuse solo, entráronnos ganas de velo todo. Queremos pasalo o mellor posible, esperamos ter un moi bo día. Solo fai falta que non nos chova e que se o fai leamos dúas voltas. Este entroido sempre seremos todos, lembrade mañá ás 5 no Porto. Hola, buenos días a todos. Vamos a comezar. Hoy vamos a hablar de las ganas de fiesta que se nos está disparando y que dará el pico más alto entre la cena de coronación y el desfile del Carnaval de Foz en el 2022. Ahí se da el pico más alto. Os quiero decir a todos, viva el Carnaval de Foz y viva la Peña Choqueai. Con esto terminamos. Un saludo. No nome dos larpeiros, dos que están e dos que xa non están, quero desexarvos a todos un feliz carnaval, aínda que seña nunha situación tan irregular como a esta, pero da que vamos a salir moi pronto, se Dios quere, así que contamos con que os ánimos non decaigan e sigamos loitando por este fermoso carnaval de Foz. Moitas gracias a todos e ánimo. Este, Todos estes traxes teñen en común as ganas e ilusión que puxemos en cada detalle. Este ano temos pena, pero xuntos sairemos desta, como xuntos saímos á rúa sempre que é Entroido. Bicos de sinxeito e que viva o Entroido de Foz! Boas noites a todas, donas e cabaleiros. Este ano, 2021, darán os premios Travolta Cajoto e Inés Newton-John. Por favor. Guapos! Hola, boas noites, pobo de Foz. Aquí estamos un ano máis, Antroido 2021, un ano extraño no que vamos intentar dar igual os premios do desfile de Carnaval de Foz. Marcos, para. E logo? Porque este ano non se sale. Este ano tócanos gardar as ganas de carnaval, as ganas de disfrazarnos, de pasalo ben, de bailar, de turutar. E en Malo Será queremos quitar todas esas ganas polo 2022 con moita máis forza si se pode. Porque, como xa sabedes, isto é Foz e aquí hai carnaval. Mirad unha cousiña. Xa sei que sí, que hai que salvar a Navidade, que hai que salvar a hostelería, vamos, que hai que salvar todo. Pero o importante non é que este ano non haxa entroido. O importante é que o haxa para o ano e que alí esteñamos todos, sin que falte ninguén. Por eso, este ano o que temos que facer é quedarnos na casiña e ser responsables. O bonaerensis, como xa sabedes, xa tiña todo perfectamente preparado para saír. Traxes, paralelas, desparalelas, trazadas, perimetrales e internacionales e todos os estudos feitos. Incluso consultáramos a enciclopedia inglesa. Sí, donas e cabaleiros. Pero non pode ser. Entón, que vamos facer? Vamos gardar todo eso e para o ano <laughs> xa temos o traballo adelantado. E o ano que vén, coma sempre, aló iremos perfectamente preparados. Así que vádevos cuidando. Vádevos cuidando porque queremos que teñedes todos e todas aí, no entroiro do ano que vén. E xa sabedes, preparádevos, ñas! Non se presenta nas listas. Cambiar de chaqueta. Non entendo. Iso por qué? Xa están cansadas, donas e cabaleiros. A Elvis con cariño. Hai algún da Coruña que pensa que todo é chao, pero non sabe que polo brao hai que traballar moi duro. Pero dou fe que seguro, cando chegou a Foz, non daban por el nin un duro. Pero co burelo ao frente, agora ten moita xente. O chaval que é moi duro ten que decir seguro que en Foz pásase ben, pero non é barato seguro. To po ro to! Un, dous, tres. Eran dous tipos requete finos, eran dous tipos da xeneral, eran dous tipos moi divertidos, eran dous tipos da peatonal. Si se atopaban na librería unha cubrir o euromillón, sempre se oía con voz moi fina o saúdiño de Ángel Leitón. Hola, Marce. Perdón. Me veño arriba, eh? Está ben, donas e caballeros, pa un día que non me equivoco eu, isto xa me vai gustando. Bueno, pois este ano quedamos sen a nosa festa favorita, pero colleremos impulso para vivila o ano que vén con máis ímpetu si cabe. Botaremos moito en falta todo o relacionado co noso entroido, de feito xa o estamos a botar. Preparativos, desfiles, bailes e sobre todo o noso ambiente carnavaleiro. Entendemos que a situación manda, así que as galanas dámosvos moito ánimo e forza para todos e superar a situación que estamos a vivir. Toda a mágoa deste ano imos voltala en ledicia ilimitada para o próximo ano. Poderá quitarnos a cena de coronación, poderá quitarnos as coplas, poderá quitarnos os desfiles, ata incluso o farolillo. Pero o que nunca, nunca vai poder facer vai ser quitarnos a ilusión por vivir o carnaval. Por eso, que viva o Entroido de Foz e que viva Ruxe Ruxe. Andar de troula, saltar, brincar e turutear alegremente. Ou facer cousas que serven de diversión e entretemento. No Entroido de Foz sabemos facelo. E por que non trouleamos? Pon unha T de trouleiras no teu entroido do 2022. Isto é Foz e aquí hai carnaval. Sí, empezamos en Galicia. ¿Dónde vamos a ir por aquí? ¿Dónde vamos a ir por aquí? Mire, señor marmitaco, pero yo soy un. Los trajes Más divertidas y huele a peligro. ¿Y cómo lo sabes, mamá? Porque você é comunidad. Sí. Por favor, un aplauso. Non le daba forza. Continuamos, pasamos. Que esa entrada aquí abaixo, que esa entrada aquí. Eu me quedo co forzudo, sabe que me quedo co forzudo. E continuamos con un payaso que anda por aquí. ¿Dónde está el payasete? ¿Dónde está? Gracias, gracias. Smooth operators, and we go. Baby, we can shake, shake, shake. Sí. Queremos as palmiñas arriba, estamos peñas, están os pianos na casa, estamos peñas, palmas arriba. ¡Aguanta ahí, eh! ¡Que alguén aguante! ¡Que alguén aguante! Amigos e amigas, este forte aplauso. Adiós, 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 adiós. E a estrela do espectáculo. A grande final emocionada solamente. Solamente puedo decir gracias, gracias por venir. Tanto para. facer as fotos que consideren sin flash, porque corren o risco de que lle saian cos ollos pechados. Ben, na sala... ¿Cómo están ustedes? Bien. ¿Cómo están ustedes? ¿Preparados para cantar? Sí. Sí. ¡Ahí vamos todos! Vete por el paralelo, que voy a salirme yo por la tangente. ¡Ay, tu tierra, Cataluña! Y agarro la manivela y ese salto de largo organillo. ¡Hala! Con la experiencia que tienes tú, mujeres, que vienen a ti, el paso va pasear. Y llegamos a la capital del reino. Pasiego. Pasiego, pasiego. Esa va ao pasiego. Esa va ao pasiego. Oh. Ahora. Yo tuve una relación con una tal Agustina. Ella era de Aragón y era poco femenina. Agustina de Aragón calzaba 45. Cuando yo le metí mano, éramos en verde moza. Y salí de allí corriendo cuando me enseñó Pilar de Zaragoza. Nos pegamos un revolcón. ¿Qué pasa ahí con la música? Vete por el paralelo que voy a halagarme yo por la tangente. Le tomé el pasiego y le dije, hermano bravo, no sé si sea pasiego. Con altura. Con altura. Pa' que quede lo que yo hago dura. Con altura. Demasiadas noches de travesura. Con altura. Vivo rápido, no tengo cura. Con altura. Had I pass the torch like Olympics in Rio, girl, you got it. Torcida do pai, pedindo que Queremos ver los brazos bien alto. Más alto. Así. ¡Luces! ¡A tocar! Veña, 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 va. Chiquibum, chiquibum. See ya! Malo? equipo que consiga hacer primero el acueducto. Ha ganado el equipo azul. El Gran Prix del juego de verano, el juego de mi abuelo y de Emilio. Hoy vamos a jugar la gran final representando. Dos pais de ambos. Unha vez concluída esta ceremonia, Señores, Que se non estamos en o elefante. Ale, dos. Señores. ¿Dónde están as coronas? ¿Cuál es a corona? Coroas de flores e con elas pregono e prometo e exixo unha. No ha pasado nunca en la historia, señores. Una princesa se casa fuera de su país, fuera de su historia. Ai, me caso en Foz, con Alí, sí. Alí. Entonces, que che pareceu o vídeo? O vídeo estivo ben, non? Todos participando. Sí, non, estivo bastante ben, os moletes na súa línea e, sobre todo, pois, o que implica, non? Todos xuntos, pois, facendo deste carnaval tan noso, pois algo máis grande todavía. O sea que o ano que vén será moito máis, será o 40 aniversario de verdad deste carnaval. Ahora toca cuidarse moito todos, cuidar da nosa saúde, ahora mesmo irnos todos para casa. Bueno, ti para o bar, para o Chícaro, non? Volverás aí, que saliches da jaula un pouquiño sin permiso e sin nada. Bueno, verémonos todos aquí o ano que vén, coa 40 edición do carnaval máis grande de toda Galicia e de todo o mundo.